O grupo de acción local do sector pesqueiro Ría de Arousa leva a cabo as xornadas de dinamización da estrategia do GALP Ría de Arousa, nas que se presentaron as axudas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo e da Pesca e a Consellería do Mar. O lugar escollido para a realización desta presentación foi Ribeira. Na aula do Centro Cultural Lustre Rivas presentáronse as axudas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo e de Pesca e a Consellería do Mar. No acto participaron o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, a xerente do GALP, Rosa María Carballo, e o patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez. Eu creo que é importante, sobre todo, pois que demos un novo pasiño, non? E non simplemente pois a frase que acostumbramos a decir, para Europa non podemos devolver un solo euro. É máis que pensar en non devolver os cartos, o que temos que pensar é dar ese pasiño máis alá de que os proxectos que presentemos realmente pois sean de maior calidad incluso dos que presentamos na anterior convocatoria, que eu creo que foron moi satisfactorios, pero eu creo que a época na que ahora nos está tocando vivir pois dá como para que pensemos en aproveitar un pouco máis a coyuntura económica que en estes momentos parece ir mellorando para que pensemos na rentabilidade que poden ter eses fondos. Non que con eses cartos podamos pois realmente crear máis postos de traballo, crear unha pequena diversificación non só dependente do que é a extracción do produto no mar, e polo tanto estas xornadas o que nos van a servir é un pouco desa información que fai que todas as asociacións e todos os emprendedores pois podan ter esa axuda necesaria para saber os proxectos que se poden presentar, para saber cales son as mellores condicións para facelo. O patrón maior de Ribeira explicou que a xornada ten por obxecto facilitar información e resolver dúbidas ás persoas interesadas nas axudas que buscan levar a cabo calquer tipo de acción que sirva para dinamizar de maneira sostible a zona de influencia do GALP Ría de Arousa. Estas jornadas fixémolas pensando en vos para que podades sacar aquelas dúbidas que teñades, non? Sobre toda a clase de tipo de proxectos que hai, sobre productivos, non productivos. Para a maioría das dúbidas que teñades, pois, iremos comentando. A xerente do GALP destacou que o GALP conta con 5 millóns e medio de euros para a realización de proxectos ata o ano 2020. Falamos do sector pesqueiro, sector social, sector económico e sector público. Aí digamos que non tivemos ningún tipo de variación. Isto é importante porque isto van a ser un pouco os fondos do que vamos a dispoñer para este ano, ¿no? Entonces, exclusivamente para proxectos, falamos de que vamos a tener un total de máis de 5 millóns e medio de euros, ¿no? Eses fondos se van a distribuir por anualidades. Veis que o orzamento está planificado hasta o 2020, ¿no? O 2016, 17, 18, 19 e 20, ¿no? Os proxectos tamén siguen sendo productivos e non productivos. E veis que cada anualidade ten predestinada tamén que cantidade de fondos vai a ir. Para proxectos productivos, neste caso, contamos con casi 726.000 euros, un poquinho máis de 726.000 euros, e para non productivos, casi cerca de 400.000 euros. Os GALP dan continuidade ao traballo desenvolvido dende os grupos de acción costeira, que desempeñaron un importante papel como xestores de multitude de proxectos que incidiron na mellora económica do litoral. Estas organizacións son entidades sen ánimo de lucro de carácter supramunicipal promovidas pola Unión Europea, formadas por axentes tanto públicos como privados das 7 zonas de actuación constituídas. Traballan co fin de mellorar a capacidade organizativa do sector pesqueiro, crear emprego arredor deste colectivo, fomentar a diversificación para os profesionais do mar e conservar e valorizar o patrimonio natural e cultural marítimo pesqueiro, entre outras cuestións. A xornada rematou cunha degustación de produtos do mar.